é moi necesario que exista festivala, porque o feminismo é algo global, que ten que estar dende o local ata o internacional. E o soño de Lili é un orgullo para a provincia de Pontevedra, de Isi e todas as mulleres que traballan neste proxecto a cambio de algo maravilloso, que é transformar o mundo con mirada violeta. Festivala xa comezou no ano 2016 cando unhas mulleres decidiron ou apostaron por consolidar, ademais da loita cotidiá, por consolidar un festival cultural na que o empoderamento e o talento feminino pois tivese o seu espacio. Que non se pode a estas alturas facer ningún cartel de ninguna actividade que silencie, que obvie, que niegue, que agoche a mitade da poboación que somos as mulleres. Ningunha programación, ninguna institución debe programar actuacións que non teñan en conta as mulleres. Queremos, ademais, deixar constancia do noso agarimo e agradecemento a dúas mulleres que se foron este 2021. Isaura Belairas, que dende a Diputación, foi unha das primeiras persoas en confiar en Festivala, xunto con Carmela Silva. Outra muller a que queremos dedicar este ano esta exposición e a Festivala é Teresa Cuíña. Animo a xente de Vilagarcía, da provincia de Pontevedra, que participen de Festivala, que participen de todo este coñecemento femenino que nos permite construir relato e que nos permite cambiar o mundo. Con que mirada? Coa do conxunto da sociedade.